dixen, estes resultados mándanme un recado, os pontevedreses e as pontevedresas queren que o fagan mellor, polo tanto eu tomo nota e vou tentar facelo cada vez mellor. Miguel Anxo Fernández Lores recordou estas palabras que marcaron o inicio do seu 7º mandato como alcalde de Pontevedra o arranque da rolda de prensa para facer balance destes primeiros 12 meses. Estou especialmente contento co traballo realizado durante todo este ano, que foi un ano intenso, un ano complexo, pero un ano frutífero tamén, xa que nunca vin un período no que se mellorase tanto en tan pouco tempo. Eu de verdade creo que este ano sentou as bases do que pode ser un dos meus mellores mandatos como alcalde. Segundo Fernández Lores, neste ano aprendeu dos erros e tomou decisións para intentar corrixilos. Asumín a portavocía de goberno, por primeira vez en 24 anos, quizá o mellor nalgún momento non debín delegar tanto. Tamén entendo eu que melloramos o xeito de funcionar na Xunta de Goberno, incorporando máis persoas da Xunta de Goberno. Puxemos orde á hora de ter unha administración máis áxil e eficiente na prestación de servicios aos veciños e veciñas deste concello. Pon como exemplo deste novo ritmo algúns dos proxectos impulsados nos últimos tempos, como a reforma da Santiña, o Parque da Parda, o pabillón de tenis de mesa de Monteporreiro ou o vial de Mollabao. Reconocer que non estaba satisfeito co funcionamento do goberno. Había, vamos a chamar, disfuncións que tiñan que ver coa descoordinación entre servizos, unha falta de seguimento da execución dos proxectos que facía que algúns deses proxectos se eternizaran. O rexedor tamén reflexionou sobre o papel xogado polos partidos da oposición, principalmente o impedir a aprobación dos orzamentos. Que hubo un bloqueo claro desde a oposición a estes orzamentos. Eu entendo que é unha oposición máis preocupada polos seus intereses que pola cidadanía de Pontevedra. O éxito da programación das festas na cidade, a intensa actividade congresual, feiral e de eventos deportivos e a recentemente anunciada escolla de Pontevedra como sede dos Premios Feroz pros vindeiros 2 anos foron algunhas das cuestións que Fernández Lores citou como exemplo deste novo tempo pro seu goberno.